Chegamos ao outro lado do túnel romano de Covas. Ai, dá un pouco de angustia meterse aí. O túnel, cando foi construído nos seus días, no seu día para extraer as pepitas de ouro que arrastraba o río Coura, aquí vai o río Coura, vai moi encañonado, se fixo este túnel e de Brán o río se desviaba por aquí, quedaba 1 kilómetro de río vacío e aí se buscaban as pepitas de ouro labor que era feita polas xentes daqui naquel momento, que era o pago que tiñan que facer o Imperio Romano. Así que os galegos e os portugueses andábamos nesa, traballando de balde para os romanos. Non quedaba outra, tamén eran os impuestos. A cambio, pois nos daban un pouquiño máis de tranquilidade, tiñamos as nosas cousas e bueno, aí está a historia. O túnel debe ter sobre uns 150 metros, é bastante estreito e non é unha liña reta, porque no meando este que fai o río podían facer unha liña reta. Pois non, ven facendo curvas porque naquel momento, cando se construye, buscase un pouquiño o terreno máis blando, non este feito a pico e pala. É curioso que cada pouquiño no túnel hai unha especie de hornacinas, de coviñas, donde coido que aí servía para almacenar cousas ou poñer tamén as luminarias que terían que iluminar o interior do túnel mentres estaban os traballos. Curioso, interesante, o sea que aquí estamos, Covas, río Coura, e isto pertenece a Paredes de Coura, creo. E agora vamos volver para lá. Oi, a ver as bicherías que topamos, porque eu vin algunha cousa que tendría que ser un especialista en isto de ver bicherías que viven aí na oscuridade, non? Bueno, se vos gusta, dadelle aí o botón. Se non vos gusta, pois tamén podedes dicilo e inténtase chegar a outros sitios e facelo un pouquinho mellor. Hasta logo.